Benvidos a outra entrega máis dos exercicios postos para estes días de ponte. Hoxe imos analizar 8 oracións. A primeira é: as ventás foron pintadas porque mellor sabía facelo. Aí tedes que ter en conta que estades ante unha perífrase pasiva. Foron pintadas. Iso implica que vai saír un complemento axente. O complemento axente sempre empeza pola preposición por e vai xusto ao lado dese verbo que está en voz pasiva. Dentro dese complemento axente vedes que aparece unha subordinada adxetiva sustantivada, que son aquelas introducidas por quen, canto e o que. Ese quen, para saber a función sintáctica, lembrade que o sustituímos polo demostrativo, que sempre é unha palabra comodín que nos axuda en moitos casos a averiguar, a investigar cal é a función sintáctica do relativo que non leva antecedente ou incluso dos interrogativos e exclamativos. Despois fixadevos que dentro desa subordinada adxetiva sustantivada aparece tamén outra subordinada, agora substantiva, introducida por un infinitivo, partícula que é moi característica nas subordinadas substantivas. Comento vos aí tamén que mellor pode funcionar como un adxetivo cando vai modificando a un substantivo e pode funcionar como un adverbio cando vai, por exemplo, cando se refire ao verbo, vale? Como é ese o caso. Na seguinte oración temos: Carme vive preto de onde vive Luís. Temos unha oración composta por subordinación. Lembrade que sempre debemos primeiro marcar o nexo para saber que tipo de oración temos, se unha bipolar, unha coordinada ou unha subordinada, e despois imos polo verbo principal. Fixadevos que aquí temos tamén outra subordinada adverbial de lugar, preto de alí, vale? Esa sae dun termo, do termo dunha frase preposicional que funciona, fixadevos, como modificador de preto. Preto, lembrade que é un adverbio, por tanto, que temos aí unha frase adverbial, non? E modificando ese núcleo, ese adverbio, é onde aparece a frase preposicional. Poñevos aí que preto é un adverbio de lugar, vale? Que estaría modificado por todo iso que vemos ali, entre paréntese. Tede en conta que a adverbial empeza co onde, non empeza coa preposición de, porque é preto de alí, non é preto alí. Na terceira oración temos estas serán as pegadas de quen viviu antes aquí. Que nos hai aquí? Pois primeiro saenos un atributo, porque temos un verbo copulativo que é serán, e nese atributo aparece un substantivo que é pegadas, que está modificado por todo iso que vedes comprendido entre unha paréntese. As pegadas, que podían ser primitivas, son as pegadas de quen viviu antes aquí, non? Existe unha modificación que non se dá a través dun adxetivo, senón a través de toda esa estructura. Toda esa estructura é unha frase preposicional con enlace e termo, e xusto ao chegar ao termo é onde nos aparece ese relativo sen antecedente que introduce adxetivas substantivadas. Para saber a función del, metemos outra vez, aspirámolo co noso aspirador de relativos e despois metemos no seu canto o demostrativo ese, pois a función que teña o demostrativo vai ser a función que teña ese relativo. Imos con outra oración. É conveniente que fagas máis exercicios. Que o que temos aquí? Pois temos unha oración composta por subordinación, temos aí o nexo que é conveniente iso. Fixadevos que en galego non se di convinte, senón conveniente, unha forma culta como todas as palabras que levan o ditongo crecente e é
Ben, entón, é unha oración composta por subordinación que leva dentro unha oración subordinada sustantiva. Non confundades a función desa subordinada porque suxeito non é complemento directo, nin é atributo. O atributo sería ese adxetivo conveniente, eo, vale? O atributo sustitúese por o e efectivamente aí, facendo esa sustitución, vemos claramente que é o atributo eo. O resto podese substituir por iso, e se o poño en plural, esas cousas son convenientes, entón está claro que é o suxeito. É un que completivo, non ten moita complexidade esta oración. Imos agora a xa lembro onde guardei a receta, é outra oración composta por subordinación, aparecenos aí o nexo onde, un nexo onde que é un adverbio interrogativo porque eu podo expresar todo iso de outra maneira a través dunha interrogación directa. Lembrade que hai o estilo directo e o indirecto, é dicir, as preguntas directas e as preguntas indirectas. Esta sería unha pregunta indirecta, que é aquela que vai introducida por un verbo que ten que ver con verbos como falar, pensar, dicir, preguntar, ben este tipo de verbos, non? Entón, a pregunta directa sería onde guardei a receita, e a pregunta indirecta é xa lembro onde guardei a receita. Ben, precisamente a partir dese nexo onde, que é un interrogativo, o introducir esta interrogativa indirecta, a partir dese onde digo, comeza a subordinada adverbial, a subordinada sustantiva. Xa lembro iso. Ese onde é un adverbio interrogativo que ten unha función, sempre CCL, e despois guardei sería o predicado e a receita o complemento directo, gardeina, vale? Pódese substituir por un pronome de complemento directo. Non ten tampouco moita complexidade esta oración. Imos agora a estou encantada de que veñas comigo. É unha oración composta por subordinación. A subordinada empeza a partir dese que. Estou encantada de iso. Entón, se se pode substituir por iso, está claro que é unha subordinada sustantiva. Pero que antes temos unha serie de cousas. O verbo estar é un verbo copulativo, entón sae no seu atributo, que é encantada, pódese substituir por o, estou, non? Vale? Estou encantada diso, vale? Que pasa con ese de que veñas comigo? Pois todo iso está modificando a encantada, vale? É un atributo, todo dende encantada a comigo. E é unha frase adxetiva, o núcleo é ese adxetivo, eu podía decir estou moi encantada, pero digo estou encantada de que veñas comigo, non? Despois temos aí unha frase preposicional con enlace, con termo, e xusto no termo é onde sae esa oración subordinada sustantiva. E ese que introduce subordinadas sustantivas non ten función, é un nexo porque é unha conxunción completiva. E comigo é un complemento circunstancial de compañía, vale? Ves conmigo, acompañándome a min. Pode que non vexamos claro que ese de que veñas conmigo é un modificador de encantada, pero vese moi claro porque se eu lle saco encantada, vale? É dicir, se ese de que veñas conmigo non estivese vinculado, fusionado, modificando encantada, eu podería sacar encantada e de que veñas comigo quedaría ben na oración, non habería problema. Pero non é así, porque se eu digo estou de que veñas comigo, queda coxa a oración, queda incorrecta, queda gramatical. Entón, estou encantada de que veñas comigo, vale? É un modificador de encantada. Imos agora con outra oración. Lémbrate do que che contei. É unha oración composta por subordinación porque temos aí un nexo, o nexo que, aí comeza a subordinada que vai ata contei, e toda esa parte da oración pode substituirse por iso. Lémbrate de iso, vale?
Entón, lembrarse de é un verbo que pide suplemento, vale? Entón, o predicado sería lembrar, lembra, predicado, e o te sería complemento directo. Poño vos aí abaixo un esquema dos pronomes. Entón, ted en conta que o te sempre funciona como complemento directo. Eu podía por outros pronomes, lembralle, entón sería complemento indirecto, por exemplo, lembralle que veña, ou lembrao, entón ese o sería complemento directo, pero neste caso te sería complemento directo. Lembrarse de todo o que vai a continuación sería suplemento, e ese suplemento, como todos os suplementos, son frases preposicionais que teñen o seu enlace, termo, e do termo é de onde sae a oración subordinada sustantiva. Lémbrate de iso. Non dicimos lémbrate iso, non, é lémbrate de iso. E como se analiza a subordinada sustantiva? Pois nada, ese que é un relativo composto. A ver, o nexo sería o que, vale? E iso funciona como un complemento directo. Conteiche, ese che sería complemento indirecto, contei sería o predicado, conteiche iso, vale? O que che contei, esa cousa que che contei, ese comentario, esa historia que che contei, vale? Eso sería o complemento directo que está aí representado por ese relativo composto o que. Imos agora coa última oración, que ten un poquinho máis de complexidade. Chovendo desa maneira tan intensa non vou. Aí non vemos un nexo, porque o primeiro que temos que facer é buscar os nexos, pero aí non vemos un nexo pois como os nexos que estamos acostumados a atopar. Cando, onde, como, que, quen, canto. Aquí aparecenos un xerundio, pero sabemos que as formas a modo temporais, é dicir, infinitivos, xerundios e participios, poden introducir distintos tipos de oracións. Poden introducir oracións bipolares e tamén oracións subordinadas. Entón, que é o que temos que facer cando vexamos un infinitivo, xerundio e participio? Neste caso que temos un xerundio, porque o infinitivo xa sabemos que funciona moi ben nas oracións subordinadas sustantivas. Pero que pasa co xerundio? Pois o xerundio funciona en moitos tipos de oracións. Puxemos aí un esquema. Funciona nas subordinadas modais, por exemplo, apareceu coxeando, apareceu así. Funciona nas subordinadas temporais, chegando profe, calaron. Nese momento, agora, calaron. Funciona nas causais, non cabe no bolso sendo tan grosso. Non cabe no bolso porque é tan grosso. Funciona nas concesivas, precedido do adverbio aínda, aínda opóndose non irá, aínda que se opoña non irá. E funciona nas condicionais, equivalendo a unha conxunción condicional, a conxunción condicional se. E iso é o que temos aquí. Non vou se chove desa maneira tan intensa. Vedes que se substitúo ese chovendo por se chove, a oración queda perfecta, non? Entón, é unha oración bipolar condicional. Como todas as oracións bipolares, ten dúas partes, unha oración 1 e oración 2. No caso das condicionais, a oración que vai pegada ao se conxunción é o condicionante e a outra parte é o condicionado. Entón, no condicionante aquí non temos ese se, pero estou dicindo que o chovendo xerundio funciona como tal. Entón, ese sería o condicionante. Dentro do condicionante, o predicado é o propio xerundio, porque ademais de ser un verbo, ademais de ser unha forma modo temporal que funciona como nexo neste tipo de oracións, tamén é, como verbo, o predicado desa oración na que el vai. Chover desa maneira tan intensa, todo iso que sería pois un complemento circunstancial de modo. Como chove? Chove así, desa maneira tan intensa. Unha frase preposicional, porque moitos complementos circunstanciais están introducidos por frases preposicionais, como temos visto. Entón non é raro que sexa unha frase preposicional a que forma ese complemento circunstancial de modo. E no termo temos unha frase nominal
esa maneira tan intensa que ten un determinante e un nominal, e no nominal queda unha frase substantiva maneira tan intensa. E desas frases substantiva sae un núcleo que é maneira, un substantivo, e un modificador tan intensa que é unha frase adxetiva, porque o núcleo é adxetivo intensa, pero leva un modificador que é tan, que é un adverbio. Lembrade que os adverbios modifican a adxetivos, a verbos ou adverbios. E despois, na seguinte oración, que é a parte do condicionado, pois aparece un complemento circunstancial de negación e o predicado bo. E ata aquí a clase de hoxe.